Que tal, como están? O Obradoiro non puido conseguir onte a que sería a 7ª vitoria consecutiva, perdeu fronte ao Real Madrid, pero plantándolle cara, dando moi boa imaxe, que se realmente chegaran a gañar este partido, xa sería complicado facer un programa falando do Obradoiro porque se nos acabarían as palabras. Aínda así, sei que nos a sorprender o equipo de Moncho Fernández semana tras semana, e sobre el imos falar cos nosos convidados de hoxe, con Cristina Guillén, xornalista del Correo Gallego. Cristina, benvida de novo. Hola, boas noites. Moi boas. Temos tamén a Tonecho Lorenzo, exxogador do Obradoiro. Tonecho, benvido, moi boas. Moi boas. E acompáñanos, como sempre, Mozan, coordinador das categorías base do Obradoiro. Mozan, benvido. Moitas gracias, boas noites. Pois imos falar dese partido. Como dicíamos, o Obradoiro case que nos deixa sen palabras, semanas tras semana, reinventándose, xogando os partidos que xoga, neste caso o Real Madrid gañou con 15 puntos de diferencia, pero que o Obradoiro puxo as cousas moi difíciles, e ademais teño que dicir a Tonecho que esta semana decía na presentación desa camiseta de aire retro, dicía a Moncho se lle daba uns minutiños no partido, pouco máis tes que sair, Tonecho, porque quedamos en xogadores. Sí, home, es que sin os dous pivos importantes como é Oriol e Múscola, non quere decir que os outros non sean importantes, pero eran os que mellor estaban, non, de forma. Ca lesión de Duran Scott, ca lesión de Iñaki Satrústegui, se este partido contra o Madrid nos pilla fai de 3 semanas, eu che digo que podía haber unha sorpresa sin ser fantasioso no senso de dicir non, que eres demasiado pasional, non, o sea, co equipo como estaba fai 2 semanas e media, 3 semanas, eu penso que lle plantaría cara hasta o final, se ao mellor gañaría o Madrid ao final, pero que hasta os últimos 5 minutos íamos estar aí, pero outro día era un traballo de chinos, es que era prácticamente todo. Cada día que pasaba era un problema máis, non? Que si Duran Scott, que si Iñaki non dá recuperado, que o novo ainda non chegou todavía. Entón, o esforzo que fixo o equipo, as trampas que lle plantearon ao Madrid durante o partido, para min non reflexan o que veu na estadística. O Madrid 107, non 54. Parece que participou o filial aí. Cando faltaban 8 minutos estamos a 10 puntos, non? E unha canasta de Darde en que foron pasos que despois non se sabría o que podía pasar, pero eso de doblarnos na estadística parece como se viñéramos de peregrinación, e o equipo estuvo pelexando hasta que faltaban 6 ou 7 minutos, o sea que eu cada vez xa creo menos nas estadísticas. Pois por aquí pasamos como Tonecho, como ben xa nos resumiu el, todas as circunstancias que rodean o Obradoiro, e que sigue dando esa boa imaxe, porque realmente o Real Madrid plantoulle cara, e como di Tonecho, as estatísticas parecen outra cousa, pero nós estivemos ali para poder dar fe de que fixeron un bo partido, non? Sí, sobresaliente, non? Cando Pablo Laso na rolda de prensa de remate do partido é quen de reconocer que ao descanso o seu equipo aventaxaba o Obradoiro por 4 puntos, consecuencia do talento individual dos 6 xogadores, creo que xa de por sí é un grandísimo elogio, non? Quere dicir que tácticamente hasta ese momento o Obradoiro foi moi superior ao Real Madrid, foi o que dominou o partido a perfección, tanto en ataque como en defensa, non? Eu penso que no terceiro e no cuarto o Obradoiro rayou un grandísimo nivel. O que acontece que, bueno, hai algo que é a resistencia e que a eso non se pode inventar, non? Cando tes moi poucos efectivos e o traballo que están a facer é encomiable, pois queras que non, bueno, o depósito da resistencia se vai vaciando e non se enche de un momento para outro, non? Pero, bueno, que a caera caso o partido de onte do Obradoiro é sobresaliente, non? Cris? Sí, eu durante a semana lle di moitas voltas o lema do clube de cara a este partido, imos intentalo, gustoume moito, aunque ao principio parecía que era un pouco conformista, era a realidade que estaba a vivir o equipo, non? De cara a visita do equipo do líder invicto, dun equipo que, bueno, que leva unha seira de, bueno, creo que son xa 45 partidos con victoria esta temporada, non? Por unha súa derrota. Eu creo que ese imos intentalo, pois foi o que ocorreu onte, non? O equipo loitou,
ata que aguantou a gasoliña, non? Hasta ese momento, e máis, o traballo de Pavel unha vez máis, eu como compañeiro con Óscar dicíame ao acabar o partido, hai que mirar fora porque debe de estar Pavel ainda correndo, dando voltas ao pabellón, non? Porque hasta que tocou, acabou o partido, pois deron todo o que puideron e o que foron capaces físicamente de dar, que foi moito, non? Tamén a resistencia física tamén hai que ver que tamén foi moi importante despois do esforzo do que viñan do partido anterior e do traballo da semana con poucos efectivos, non? Que iso tamén desgasta. Pero enfrente estaba o Real Madrid, eu creo que se os grandes de Europa non foron capaces de gañalo e por algo, porque ten moitísima calidad individual, un equipo que tamén sabe moi ben calibrar eses roles dentro do propio equipo, de quen ten que traballar máis ou quen está máis para o lucimento, e cando non era Jul era Rudi, cando non era Rudi era o Chacho, e cando non era o Chacho estaba Mirotic xogando de 3 para facernos dano cando estaba Pavel de 4, non? Entonces, bueno, eu creo que todo o mundo se foi satisfeito polo traballo de equipo, non a noite además espectacular en Sar. Eu creo que tamén hai que alabar tamén o traballo de todas as peñas, de todos os aficionados, pero en especial, bueno, me gustaría ben alabar o traballo de Zona Norte por esa pancarta que les levou moito traballo, e bueno, moitos detalliños tiveron que facer para poder lucila. Eu creo que foi unha noite desas que, como obradoiristas, non podemos olvidar. Estamos falando dese potencial do Real Madrid. Había algunha opinión, había quen falaba de que o mellor o Real Madrid chegou aquí e xogou a medio gas, pero realmente vos pensades que o Obradoiro chegou a intimidalos nalgún momento, non? Hombre, se o Madrid chega a xogar a medio gas, hubiese perdido, tal como foi o partido, non? O que pasa é que, inda que chegaran cansados de Turquía e teñen menos tempo de recuperación, teñen unha plantilla tan amplia, de tanta calidade que, pois mira, el día que xogaron contra o Galatasaray, se ti miras a estadística, pois te xogan 20 minutos, 24 minutos, o sea, non están xogando como a NBA 46 minutos ou 44 minutos que chega reventado, entonces aí se va dosificando, non? Entonces eu penso que a medio gas eu penso que non xoga nadie, porque hasta o día que llegaramos nos ao Barça aquí, o Barça non viño a medio gas, o que pasa é que estaba tan fora de sí, nadie sale a xogar cos brazos caídos, venga, entre por aquí que eu nadie, o sea, a veces a cabeza non funciona, outras veces a situación do equipo, pero nadie regala nada, non? Menos en este caso do Madrid, que lle gustaría seguir con este récord legendario de vitorias, non? Entón eu penso que máis que nada foi que os nosos con esforzo tan grande, porque prácticamente a falta de 4 minutos o Madrid levaba 70 puntos. O esforzo defensivo foi tan grande que despois tamén perdes a puntería en ataque, porque se tamén en defensa estás agachando o cu aí, matando, e despois tens que meter todo e coas defensas que Alberto Corbacho xa o defendían de cara todos, e pasaron Darden, Rudi, Caro, Alfonso Díaz, todos estos, pero de cara, o balón ali non lle importa, o sea, así a maneira de a veces anular a ti o bo de outro equipo, non, sin axudes, e estar así, e todo eso tamén costa, e venga, e correr dunha porta, e pois hai que exixirle a defensa. Entón, penso que o esforzo de onte, bueno, coa afición, se entraba xente no pabellón a falta de 5 minutos, debe estar ganando obra de 4, que aí están aí, venes o marcador, pues están perdendo de 12, o sea, espectacular, non? Todo o que se diga é pouco, non? Estou mirando aquí a estadística, o Madrid, que é un líder en rebotes ofensivos, nos colleu 6 rebotes ofensivos, nos collimos 9. O sea, hai detalles que dices ti, oye, pues mira, que hai que valorar o esforzo e o traballo deste equipo, sin Oriol y sin Múscala, que es que yo no sé, a veces había un momento que estaba en el campo Alberón, Santopoulos, Miki Stobar, tal. Miki comunicó pivo. Claro, estaba un momento que decías tú, coño, que esta xente, cada uno ten un nivel que ten, están facendo un esforzo enorme, pero claro, es que delante tedes a toda esta recua de xogadores, como digo yo, a mitad de NBA, non? Entonces, que máis queres? Pois hubo un momento que pudimos haber, a mellor, con un pouco de fortuna en algunos tiros, unhas bandesas aí de Delas e de Bercia, aí que podías decir ti, 2 tiros solos de Corbacho que non lle molestaba a nadie, porque se lle molestes cando os metes, que podías, e de mojo te ibas al descanso 4 arriba e tal, e despois, claro, al mínimo roce, que falta para nós, o sea, tamén a veces os árbitros non influyen na derrota, non, pero un pouquiño máis de sensibilidade, non, de decir, que pasa, eu te toco e me pitas, outros me toca e non pitas.
unha falta delas ali, non sei se os acordades, creo que foi no segundo cuarto, está luchando un rebote además con el Borussia, ese máis grande que un día sin pan, e lle pitan falta, pero falta de que? Aparte que delas non, é un tipo que é moi frío, non protesta, pero se puso ali como diciendo, pero oye, co que me costou saltar aquí con este, me pitas falta. Os que estábamos na zona de prensa, vimos perfectamente como Juli insultaba, pues, directamente a un árbitro e non lle pitou nada. Eu estaba vendo, digo, bueno, que se chega a ser un xogador do Obradoiro, estaba xa na calle, pero directamente. Tamén son, que ten ser o Real Madrid, non? Bueno, pero digo yo que a veces estos detalliños tamén che van descentrando, me entendes? Sí, van parando o teu ritmo, van parando a tua remontada. Os pasos de edade que falabas ti antes tamén para mí tamén foron moi importantes. Son momentiños que entides tú. Ti ves xogadores que apenas protestan, Corbacho, delas... Bueno, Corbacho onte... pero Corbacho, xa vai espabilando agora. E onte estaban aí como diciendo, oye, non me toquedes a moral, que xa está ben, o sea, que non é xente que suele protestar, en cambio, cando protestan, que ellos son os que ven a situación no xogo, no campo, que desde arriba a veces non vemos, pero ellos saben. E un xogador, cando fai unha falta, mira, delas, e o Berce, levantan a manda. Cando ves que o xogador fai o sexto, dirá por onde, porque... Es que algo... A mí o que me esmerite é que hai 3 árbitros, entón esas cousas, para eso hai 3 árbitros, deberían de ver ese tipo de circunstancias, non? Porque un estará mirando unha cousa, outro, pero os movimentos de Corbacho son fáciles de mirar, como collen, como dixan de coller, se vemos os demais que temos que andar tamén apuntando todo o que ocorre alrededor, tamén deberían de ver, eles que están para eso, son 3. Entradas de Digua, por exemplo, que Digua nunca protege, lle fan falta porque se ve, el árbitro lle dice, que tapón, se está metendo a cadeira non é o tapón, que moitas veces só a xente vemos o tapón, non vemos o tapón, me entendes, os xogadores que o fan moi ben, Oriol o fai maravilla, mete a cadeira ali, e non se enteran. Hai que ter estilo por todo, para eso, non? Pero bueno, pero non, o que decías tú, eu penso que onte, podíamos decir, miren, apenas os porcentaxes, que claro, de 3, 29%, pero es que despois do esforzo atrás, se tes que meter adiante, mamaíña, o sea, adiante con esta xente como está, porque o Madrid defende, as liñas de pase te obligan a recibir lá no medio campo, o sea, que non estamos hablando de, que te dejo tal, no, o sea, o equipo que defende que costa, e nós non somos o Madrid, o que ganaba a Rudi, o que a plantilla deste ano, máis a mitad do ano que ven. Es que eu creo que o Real Madrid vai ser moi difícil nesta tempada que xoga un encontro relajado, como falábamos antes, porque teñen ante sí a oportunidade de facer historia no propio Real Madrid, que xa de por sí é un club histórico, pero poden obter unhos registros extraordinarios, non? Creo que están agora a 6 ou 8 victorias de facer o mellor arranque da Liga, outro día conquisir por primeira vez na historia e clasificarse para a disputa dos playoffs a falta de 14 jornadas. Entón, entendo que desde ese punto de vista, esos retos son un factor de motivación tremendo. Pero o carácter dos xogadores, eu creo que os xogadores que ten o Real Madrid tamén son super ganadores e moi competitivos, non? Teñen a competencia interna tamén entre eles. Teñen aí ese caramelito e, claro, eso non penso que o Real Madrid afronte ningún partido daqui a que remate a tempada relajado, non? E se é certo, eu o Obradoiro, onte de haber estado un pouco máis acertado, a pesar dos pesares, hubiese competido, bueno, competir xa competiu perfectamente, non? Pero que, bueno, que a falta de 3-4 minutos o Real Madrid non se escava auga a cuello, non? Pepe Laso, que eu son un seguidor do Madrid, Pablo Laso, perdón, e vexo todos os partidos, onte, por primeira vez, en moito tempo, vin como durante 2 ocasións se dirixiu a Sergio Rodríguez, non estaba moi contento co que estaba a facer o seu xogador, non? Con lo cual, penso que relajados en absoluto, non? Para nada, non? Xa estaban sobre aviso, non? Saben que aquí xa caeu o Barcelona, que non xa... Exacto, sí. Bueno, pois o que decía Tonecho perfectamente, o plantel que ten o Real Madrid é o que ten o Obradoiro, e mira que partido vimos, non? Increíble. Aí resúmese todo. Increíble. E estamos falando moito últimamente tamén, a raíz de todas as circunstancias que están a afectar o Obradoiro, de como está a destacar Pavel Pumpra. Que vos parece o papel deste xogador? Que parece que de repente se botou o equipo ás costas. Home, de Pavel poucas cosas negativas poden dicirse, non? A mellor quizá algún partido non estuviera moi acertado en ataque, non? O día de Gran Canaria me parece que fixo 0 de 10 en tiros. Pero claro, despois te colle 12 rebotes, entonces se ibas a meter hincar o dente por unha cosa, tes que frenar porque, non estuve acertado en ataque, pero este rapaz en defensa mátase sempre, non? Entón eu penso que, bueno, tamén é outra cousa, se este rapaz en ataque
tuviera un tiro pues como los escoltas, xa non estaba aquí, entón estamos falando de outro xogador que se llamaría López, Rodríguez ou Smith. Entón, non sei, para mí na parte de atrás é a garra, a furia, que ten que defender a uno máis baixo, non pasa nada, a uno que lle saca a cabeza, non pasa nada, tens que xogar de pivo, non pasa nada, é sempre disciplinado, sempre, nunca unha mala cara, sempre dando todo na cancha, entonces falla un tiro solo, pois fallou un tiro, porque se o fallo un tiro xa non o estabas vendo aquí, o estabas vendo noutra televisión, non aquí no campo, entón hai que darlle a Pavel Púmprela renovación xa outros 2 anos máis, non? Es que a vos que vos parece o papel que está a desenvolver, ademais que está a facer papeles que non eran o seu inicial polas circunstancias? Como vos parece a súa reacción? Hombre, moi meritoria, non, pero, bueno, xa sabedes que nunca fun partidario de, falando do Obradoiro, de calqueira equipo, de, bueno, pues, de que facer brillar exclusivamente un só xogador, non? Eu penso que Pavel está a facelo de maneira sobresaliente, porque ten que asumir roles que en principio non lle corresponden ou non viña para desempeñarlos, pero es que é todo o equipo, non? O que realmente está destacando en moitísimas facetas, non? Todos e cada un dos xogadores, en aspectos técnicos, en aspectos tácticos, en aspectos físicos e de actitud. Onte, non sei, faltaban 2-3 minutos, hai un xogador que se xoga o físico, creo que foi Rafa Luz ou Basili, non o sei, para recuperar un balón que se xogan o físico, se están xogando, sí, creo que foi se tira por los suelos a recuperar un balón que, bueno, pues te puedes, no sé, o partido prácticamente sentenciado, puedes decir, me voy a jugar aquí un golpe en mi rodilla y demás. Eso, claro, por eso é destacable todo, pero todos, non? O espírito de Pavel, penso que o resto dos xogadores, o que pasa é que uns, bueno, pois, o expresan dunha maneira e outros o expresan de outra, non? Eu penso que o Obradoiro, dende Pavel hasta, bueno, calquera, todos, é digno de elogio o papel que están a facer, todos. Cris? Sí, eu creo que Pavel é o típico xogador que todo o mundo quere para o seu equipo, non? Pase o que pase. Eu creo, claro, eu creo que nos vai durar pouco nese sentido, pero é o que di Mozan, os pasos adiantes que pedíamos a veces de forma individual de algúns xogadores, o importante é que o deron todos como colectivo, non? Entón, uns a outros tamén se tapan calquer tipo de carencias e uns a outros tamén saben que en cada momento ten que figurar ou que ten que destacar máis, non? En ese sentido, pois, é loable o que está facendo o Miki tamén, é loable o que está facendo Ben cando ten que facer. Nese sentido, creo, incluso Caspar Sonte tamén fixo outro partido que nos esperaba. Nese sentido, creo que o importante e o mérito tamén do corpo técnico, non? De facer creer a cada un dos xogadores que son todos importantes, non? Viñeran de atrás do que viñeran e mirando sempre cada diante, non? É que non hai unha excusa. É dicir, remata o partido con todo o que nos aconteceu durante esta última semana, como decía Torecho e demais, e non hai unha sola excusa. É dicir, dende o momento en que contas con tantos efectivos, puntos, acabaron as excusas, non? Esos son os xogadores que temos e con esos vamos a tratar de competir ao máximo e todo está ben, non hai unha sola excusa. Mira que podíamos ter excusas para, entre comillas, justificar non só o partido do Real Madrid, 1000 historias, e nunca hai unha sola excusa, non? Eu penso que o deste equipo, pois, penso que a CB, se hai uns anos era reticente a que estivese o equipo militando nesta liga, agora penso que teñen que estar encantados, non por eso, por o que temos a mellor afición de España, o sea, que vamos. Bueno, o ambiente, dende logo, en SAR, sin palabras tamén, non? Quedamos todos... Increíble. O de ambiente en SAR é extraordinario. Eu cheguei a ver un sitio libre antes, creo, nada máis. Sí. Bueno, falábamos dese colectivo, desa unión do grupo. Tamén unha cousa significativa neste sentido é ver que Oriol, a pesar de que non ia a xogar, pois fixo o quencemento, ali non sei como ten agora mesmo esa perna, pero ele estivo vestido, facendo o quencemento, Iñaki tamén estaba vestido, non sei se tamén sei un pouco unha sinal de que está o grupo aí unido e facendo forza. Porque Oriol calquera día se salta a pista e non sei. E bromeaba ao final do partido dicindo que non xogou porque o entrenador lle ten manía, non o quiso poñer, o sea que... Pero se avisou que para o seguinte partido xogaba. Eu espero que espere un poquinho máis frente a Fuenlabrada, por lo menos na casa, que para que estea, bueno, se verdad completamente restablecido. Necesitámoslo ao 100%, o sea que é fixo o importante. esquecemento para que tamén que os do Madrid se asustaran dicindo que vai xogar, nos va a hacer aquí un envolvente cada vez que o efecto sorpresa. E claro, mira, el primer tiempo, como estuvo igualado, estaban pendientes si salía ou non.
Hai que facer todo tipo de estrategias, todo vale, non? Home, Aí hai que destacar tamén, porque a veces están nas sombras, esquecidos e demais, o resto de membros do cuerpo técnico, non? Estamos a falar de Óscar e de Tomás, non? Porque, bueno, moitas veces as luces, pois, en principio, van para os adestradores, pero é encomiable o traballo que fan ca xente lesionada, nos plazos nas que son quen de rehabilitarla, de que volten a coller a forma, ahora Oriol, pero temos exemplos mil nas tempadas pasadas, non? E Fran Crela tamén, co traballo, moi importante. Bueno, a verdade é que o corpo técnico é un equipo tamén, non? E, bueno, no aspecto no que dis de Óscar e de Tomás, hai que dicir que durante todas as temporadas que levan, lesionados tampouco hubo ningún problema. O sea, que están ben coidados. Moi ben cuidado. Estos son problemas puntuais que, bueno, sempre os ten que haber en todos os equipos. Falamos tamén antes de Bercins, pois, sen ánimo de individualizar, como di Mozan, porque é un equipo, pero por que o último en chegar, porque a vista está un pouco posta no que poida facer, que vos pareceu o seu papel onte? Como vistes? Pois que cada vez está poñéndose en mellor forma. É un rapaz que ten unha man que onte, para abrir un pouco a lata, claro, porque o Madrid podía pensar, bueno, estos Oriol que un pouco que fixa o xogo interior e despois hace xogar aos de fora, se non se asoga el con as fintas e os pies pivote que fai moi ben. Entonces, claro, bueno, vamos aquí a presionar un pouco, vamos a deixar estos, pero Bercin tiroulle 2 ou 3 de fora que xa deixaron, non se pode deixarlo tan só, non? E este rapaz, aparte de a man que ten, tamén pode xogar interior, porque 2 veces estuvo ali ca esquerda, de un reverso, debaixo do aro, o sea, penso que xa non é o que cando viño que dicía que lle faltaba moito aire, que a ver se xogaba 2 minutos e tal, ahora xa dá un paso importante, co que veña, eu penso que ahora mesmo volvemos a ter unha rotación onde a xente xa non hai disculpa de hacer sobreesforzos, non? E a mí, la verdade, gustoume, o carácter, non sei, un xogador que ten calidade, que onte, pois mira, sin tampouco hacer ninguna maravilla, en 15 minutos mete 10 puntos, colle 5 rebotes. Son unos novedazos, Claro, es que a gente ya dirá, está ben, se hace perfecto todo o partido, imagínate, non? A mí o que mesmo gusta sobre todo que non rehúsa corpo a corpo, non? Que hoxe en día estamos acostumados a ver vivos que parece que só tiran de media distancia, que só tiran de 3, ou que parece que teñen alergia a meterse na zona. A mí o que me gusta dele é que parece que non, que se sinte cómodo, non? Nese tú a tú debaixo da canasta, que non ten medo a pelesar, nin a rebotear. A mí eso é o que me gusta dele, supoño que irá máis, non? A medida que pase o tempo. Se lleve bastante involucrado tamén o que é no espírito de equipo polo pouco tempo que leva aquí. Sí, é simplemente eso, é unha cuestión física, basicamente, entendo eu. Está todo o mundo encantado con ele está encantado con todo o mundo, lle gusta o estilo de xogo, e como xogador eu penso que é o que dito hecho, definir perfectamente, non? É capaz de facer moitas cousas, cousas de 4, cousas de 5, tanto en ataque como en defensa, bueno, o tema eu entendo que é simplemente eso, según vai enchendo o depósito de resistencia, pois veremos a un mellor Caspas, non? Pero os números de onte, a relación minutos xogados e os números que fai, son extraordinarios, son espectaculares. E que se antes decíamos que tampouco queremos moito nas estadísticas, bueno, pois as deixamos ao margen, pero fai un moi bo traballo a hora de intimidar, a hora de bloquear, a hora de continuar. Eu penso que, según vaya mellorando en el aspecto de resistencia, pois, bueno, nos va a dar minutos de moitas alegrías, non? A mesmo os trouxe moi pelexón, non? Porque non sei se recordades unha xogada que se tirou ao chan para coller un balón e estivo ali rebozándose con outro xogador. Allá onde fueres, algo que vieres, non? Entón tivese o Obradoiro, e claro, e ves a Rafa, a Basilis tirarse, non te queda outro remedio que ponerte a ese nivel, está claro. Imos á guerra directamente. Sí, es que non te queda outro remedio. Que hablando de Rafa, renovación ya. Vamos traer carteles aquí. Eu creo que é o momento tamén de empezar a coñecer esas renovacións, non? O ano pasado tamén empezaron por esta época, a ver se... Os acordades de Valencia? Sí. A partir de aí... É normal, a veces tamén ten 21, 22 anos, que non ten 30, para estar... Que reaccionou... como colleu unha madurez impropia deste rapaz. A mí este rapaz me gustaba cando tiña 17 anos e aí lle deu unha oportunidade de comunicar. Sempre cando os partidos eu dicía, a mí teño unha debilidade por este rapaz. Logo pasa es que lesiones, marchouse a, non sei, a Murcia,
Pero este é un rapaz de base titular con mayúsculas. Ou seja, que tamén non lo van levar, non? Pois poden levarnos. Pero xa sabemos que cada un que destaca, quedamos sin el. E aparte que fácil, que ganas? 2, che dou 4. Sí, pero estas mesmas listas saben o que hai. Ya, te digo yo, te digo yo que moitas veces é moi difícil competir. Sí, home, claro. Te chega un club, lasme, o ano seguinte de estar aquí ganando, pois, home, non era mal sueldo o de lasme, non? Para o Obradoiro, para a Liga é unha miseria, vai, e marcha o Panathinaikos con 900.000 euros ao ano, xa... Sala marcha aquí casi co piso comida de 4 pesos, a Madrid, a mellor ganando 500 ou 600.000 euros. Pero é o que pode facer o Obradoiro, ese escaparate, claro, tamén por é eso o digo que Rafa Lu se pode ir. abalanza. Claro que se pode ir, Rafa Lu, como non se vai poder ir? Se poden ir todos. Ahora ya non se vai, ya non. Porque o Racing ten contrato, pero tamén se pode ir. Que a mellor Rafa Luz, a mellor prefere ser aquí cabeza de ratón que non cola de león en outro lado, salvo que lle pague Un grande, a un Temerate, caso de Europa. Bueno, pero é certo que dito necho que madurou moito Rafa Luz. Ademais, houve aí un partido que lle deron un toquecillo que recibiu algunha que outra crítica e a partir de aí, pois, o que dicía Tonecho... Pasou unha volta. Sí, foi como desapareceu ese calado, Rafa. traballando, calado, mira, na cancha. Que ahora xa un mes, unha volta despois do que aconteceu aquel día en Valencia, eu creo que aquel día se exagerou moitísimo a derrota do equipo, moitísimo. Creo que, vamos, Valencia é un equipazo que viña de facer o mismo con equipos en competición europea, na Liga. Penso que se sacáramos pés de tiesto, ahora falando da derrota de Valencia en aquel momento, e xa, voltando ao tema da Rafa, creo que con él xa as críticas foron exageradas por completo, non? Pero, bueno, penso que aquel día o equipo tuvo todo o mundo unha moi boa actitud, o que sucedeu é que enfrente había un grandísimo rival. Bueno, ahora si he visto, digamos que, bueno, non hai mal que por ben non veña, bueno, pois mira, a Rafa le sentou, pasou uno moi mal, pero mira... Tivo unha boa reacción, unha boa actitud. Sí, pero bueno, que aquel día eu penso que se mexou moito fora de texto, como decimos aquí, non? Eu vou botar unha lanza, ese día tamén o falaron os xogadores, non o inventou ninguén. Bueno, os xogadores en quente... Ninguén te tirou da longa, falaron o que quixeron falar. Xa, pero os xogadores en quente, moitas veces as reflexiones son conscientes de que non son as máis aceitadas. Bueno, que a veces parece que inventamos os demais. Non o dixen por eso, Cristina, en absoluto, de verdad. Bueno, hai que dicir que mañá chega, bueno, se chega mañá, porque non sei que problemas tivo, non, de conexións ou algo, pero esperemos que mañá este aquí un novo xogador, Travis Peterson, que ven da Liga Ucraniana, unha boa liga para ir pescar agora, porque está a xente un pouco marchando dali, así que, pois, a nos ven, para ir ali a buscar xente. Non sei se alguén sabe algo del, se o coñecíades de algo, ou ainda o temos que estudiar. Eu non o coñezo absolutamente nada. O que si é verdade é que o equipo xa lle empeza a facer falta normalidade a hora de adestrar día así e día tamén, non? Porque onte Moncho falaba de que vai ser moi complicado acadar o nivel que se conseguiu co Juventud, e basicamente porque estás moi condicionado a hora de adestrar, non? Pois agora con Case, co novo fichaje, bueno, voltar un poquinho á normalidade, o que é o día a día, en equipos como Obradoiro, que non temos grandísimas estrellas, o traballo diario é indispensable, fundamental facelo en boas condiciones, non? Que non quero dicir que os tengan a facer en malas condiciones, todo o contrario. O que pasa que son, bueno, moito parche, hai que ir tapando dun lado, de outro, e lle fai falta a normalidade para voltar a ser outra vez, bueno, non sei, para volver a seguir creciendo, non? Como equipo. Cris, algo que decir desta? Bueno, coñecerémoslo mañá, porque, mañá bueno, na supostamente presentación. chega hoxe, e mañá será a presentación, supoño. Eu vi un vídeo del, non é mal xogador, vi un vídeo del e do outro que querían fichar, un tal Ben Magulio, ese sí que me gustaba. Parecía máis forte físicamente, como máis... O xogador, pero a veces os vídeos tamén pasa, es que non, es que o problema non, esos que saben a veces. as diferencias non eran de xogo, as diferencias eran económicas, que por visto este lle pedía un dineral. E este rapaz, a mellor non é tan bo como outro en algunhas cousas, pero eu le vi tamén ao que falamos antes de Berci, non? Ten boa mano, é grande, me parece que son 2'8", 2'9", corre o campo, creo que é rubio tamén, por a compañía. Sí, ten así un aire. E atrás, non que sea unha cousa extremadamente dura, pero que
Es que este rapaz non ven a ser a estrella aquí, ven a axudar, como veñen todos, que é o que falaba antes Moza, este é o equipo, non? O equipo que meten 16, 11, salvo os días de Corbacho, que cando está espectacular son 30 e tal, pero este equipo meten puntos. Se non mete puntos todo o mundo non ganamos a ninguén. E ben de estar en activo, que tamén é importante, non? Sí, Que non sí, de estar parado. Que era un pouco o déficit que teña a ver. Tamén Liga de Ucrania. Eso tamén é importante para non tardar igual tanto. 28 anos, bueno, eu penso que tendrá tamén fame de facerse un nome e axudar. Entón, xa con él, e la vuelta de Oriol, volvemos outra vez a que o adestrador e Iñaki Satrústegui teña todas as cartas na man, porque sempre falamos, se eu xogo tute, me faltan 2 ases e 2 triunfos, e ti tes todo na man, xa non é, o xogo non é susto. Entón, eu quero ter todas as cartas na man. E a partir de aí, tal. E hasta o Obradoiro non tuvo todas as cartas na man. Eu creo que además moitas veces estamos a falar con razón da actitude, do punto honor, da loita, da capacidade de sacrificio do equipo, pero detrás ten que haber un traballo encomiable do corpo técnico tamén de poñer o escenario para que os xogadores nese sentido tamén se luzan, non? A veces estamos a falar de cousas que son máis subjetivas e as subjetivas tamén están aí. Eu quero ver as horas, e ti o sabrás, Mozan, que estiveron estas últimas semanas traballando todos os días en eses parches que logo vemos ou non queremos ver tanto no xogo para que parezan as cousas máis normais do mundo, non? Eso tamén hai que destacalo, aunque non lles gustará que se destaque, porque eles son así, pero... Correcto, que teñen que reinventar cada sesión de entrenamiento, dende hai 3 semanas, porque iso, que ahora por H, ahora por B, ten que reinventar, e ahora o que xoga de escolta fai de alero, o que xoga de alero fai de... E a parte da pista nos despachos, porque tamén para fichar un xogador, os de club ten que mirar sempre que sea un bo xogador, que veña con compromiso de club, que sea generoso co equipo, sea que sea boa persona, porque tampouco fichas a calquera, ves 40 vídeos a ver que este tal, no, é como é o que vamos fichar, porque hasta ahora prácticamente sempre se ha acertado en... E que non desestabilice o grupo. Que sea un bo xogador, que se integre no equipo, solidario, generoso, que eso tamén é importante, entón eso tamén te leva máis tempo, me imagino, Mozan, que ali no habitáculo estará... Claro. Eu volto a decir en Twitter, non, que nunca se queixa de nada o corpo técnico, e cando se queixan de algo, é que lles falta tempo ao día para ainda traballar máis e para reinventar unha nova sesión de adestramento, un novo plantexamento, non? Non quero imaginar as horas que están votando ali, que xa votan sempre moitas, pero... Bueno, pois o caso que chegue xa este xogador, porque visto que se nos enchen de faltas os pivots e quedamos sen pivots na cancha, por iso dicía eu que casi tivemos que recurrir a Tonecho. O importante é o día a día, traballar o día a día, eso é fundamental a nova fichaje, sí. Bueno, pois deixámolo aquí, graciñas aos tres como sempre por vir. Nos imos quedar con un vídeo con algunhas das imaxes que se viviron onte no Multiusos de SAR e voltamos mañá con outro programa de deportes. Graciñas por atendernos.